Son imaxes dese partido no que o Cerceda gañou por 2-0 e iso que o Alondras dominou na primeira metade. Puido, de feito, marcar gracias a esa oportunidade de Iago Otero, estivo moi ben Pablo. O que pasa é que facerlle goles ao Cerceda é unha misión casi imposible. É complicado, e na súa casa ainda máis. Mira, case gol olímpico de Mariño. E temos visto varios, nas dúas últimas temporadas en terceira división. Outra boa xogada pro Cerceda, mira que control. Control de Souto, buf. Oh, que bonito. Puido ser o gol da xornada. E tanto. Ao final, É da temporada. Opa, oímolo ver repetido. O sexto técnico, o millor da temporada, sen dúbida. E despois a finalización con moi boa intención, marchando de dous xogadores. Todo, o regate, todo. A xogada é completísima. Unha mágoa. Despois chegou o gol de Manu Barreiro, que non o temos, e sí que temos o 2-0, que é este de Franqueira, despois do pase do goleador do primeiro tanto de Manu Barreiro, o 2-0 de Franqueira, que decidía definitivamente xa este partido, estes 3 novos puntos pro Cerceda, e aínda puide haber un gol máis, precisamente para Franqueira, no último minuto de partido, nesa acción. Ao cabo non houve máis goles, victoria pro Cerceda.